semana pasada contábamosles o peche dunha clínica de estética en Ourense que deixaba desatendidos e sen previo aviso aos clientes que xa pagaran por adiantados tratamentos. Preto de 300 xuntáronse xa para estudar unha demanda conxunta. A franquía acaba de pechar todas as clínicas que ten en España e recoñece problemas financeiros. Esta clienta da clínica de Ourense veu de pé feito dende Ferrol porque tiña unha cita esta mesma mañá para unha sesión de depilación láser, que xa pagara. Vaya sorpresa levou o ver que estaba pechada e desmantelada. Cheguei aquí e xa vimos o cartel de que estaba cerrado. É dicir, veñen hasta aquí para absolutamente nada e eso, a indignación de decir que vai a pasar ahora cos cartos que eu puxen e que non me dieron o servicio. Contratara un bono de varias sesións de depilación definitiva que pagou por adiantado financiado por Cofidis. Non van darlle o servizo, pero ten que seguir pagando crédito. Ascendía a 1.500 aproximadamente. Todavía me queda por pagar, eu creo que ao millor 500 euros e nada, sigo pagando. Entonces o que farei é poñerme en contacto con unha abogada ou un abogado para tomar medidas. É dicir, para recuperar os cartos destes meses que non me dieron cita, para poder recuperar, non ter que pagar os que quedan. Esta clienta soubo hoxe que 360 Clinics pechou todas as clínicas que tiña en España por problemas operativos e financeiros, segundo recoñecen na súa propia web, deixando centos e centos de afectados. Preto de 300 xuntáronse xa, só en Ourense, para estudar unha demanda conxunta. Está en pré-concurso de acreedores. O que a consulta que fixemos é que, claro, se a empresa entra en concurso de acreedores, estamos fastidiados. Ahora mesmo puxemos o tema de hacer unha demanda colectiva e estamos barallando a posibilidade de denunciar. O problema é que, claro, cada persona das que estamos afectadas estamos nunha situación distinta. Ata 3.000 euros adiantarán algúns clientes da clínica para tratamentos estéticos. A empresa asegura que atenderán os servizos contratados, pero con todas as clínicas pechadas veno moi complicado, por iso acudirán aos xulgados.